O DOGA vén de publicar o trazado da variante de Ribeira e o proxecto de expropiacións, o que supón o pulo definitivo a esta infraestrutura que xa estaba contemplada no Plan Galicia con data límite en 2020. O que se publicou é un acordo anterior da Xunta de Galicia da aprobación do trazado e das expropiacións. Eu recordo que xa no Plan Galicia viña esa variante para a Ribeira para poder terminarse no ano 2020. Pois, bueno, conseguimos fai un ano que a Xunta se puxera no que é as pilas para intentar buscar a mellor alternativa para Ribeira. Surge despois do estudio de varias alternativas a que consideran definitiva e ahora aprobado. O alcalde expresou a súa satisfacción ante o feito de que o trazado definitivo coincida plenamente co Pexón. Coincide totalmente co plan xeral, co cual quer decir que todo o que ali se poda facer do crecimiento de Ribeira futuro vai a ter tamén unha salida independente. A Xunta de Galicia consignou unha primeira partida de 1,5 millón de euros nos orzamentos de 2023, que se complementará en sucesivas fases cun investimento de 4 millóns para 2024 e outro 1,5 millón para finalizar a obra en 2025. Nos orzamentos do ano 2023 temos unha partida específica para esa variante, necesaria tamén pois para a competitividade, para a mobilidade en Ribeira, unha demanda do alcalde, unha partida orzamentaria concreta específica, e a nosa previsión é desenvolver por fases esa actuación, e tamén, bueno, pois estamos ultimando os últimos trámites, e o noso objetivo é pois licitar e avanzar nesa primeira fase da variante Ribeira, senón a finais deste ano. Neste ano será a principios do ano 2023.